Maleni Leal cumpriu esta semana 56 anos e tamén un dos seus soños. Conseguiu abrir a súa primeira tenda delicatessen en Vigo, malia ter síndrome de Down. Ten ademais unha empregada, venden caixas gourmets e tamén paquetes de benvida pros almorzos nos pisos turísticos. Maleni sempre quixo ter traballo de seu e agora xa ten o seu negocio e mesmo unha empregada. Chámase La Mandala como a súa gran afección, debuxar mandalas. Toda. Sí, te gusta mucho eso tamén. Me gusta la bastada. E tamén lle gusta montar caixas, por iso, co asesoramento do seu irmán e da ONCE, montou esta tenda en que vende caixas gourmet por 24 euros. Cada mes cambiarán de contido. Bajando con las cajas y E os produtos, non? esto. A apertura celebrouse por todo o alto no centro comercial Catro de Coia. Ademais das caixas, tamén vende packs de benvida para as vivendas turísticas. Tras este logro está o apoio dos seus irmáns e da súa cuñada, que souberon ver o potencial de Maleni e por en valor as cousas que lle gustaban. Ela ten clara, a súa pasión son os mandalas, crear, pintar, a creación e as caixas. Nestas primeiras xornadas está tendo moito éxito, tanto como na súa vida persoal, xa que tamén vive pola súa conta cunha compañeira de piso, porque cando se quere e te apoian, si se pode. Gracias.